estando como estamos a finales de maio, aínda estamos a tempo de plantar ceboliño. De feito, o cebolo poderíase plantar prácticamente todo o ano. O máis importante é de que cando compredes as ceboliñas sean novas, que non teñan aquí forma de cebola redonda, que non teñan estas primeiras follas como secas, que estean tiernos, que estean así verdes. Tendes a opción de plantalo todo xunto en marzo ou en abril, ou de plantalo escalonado para non coller tanto cebolo despois todo xunto. Outra cousa importante a ter en conta para plantar cebolo, bueno, os parros tamén vale, tamén o hai que facer, é cortarlle un cacho, polo menos un cuarto do largo, para que se entre a súa vitalidade, a vitalidade que traían de haber sido arrancados do seu tallo, que a empleen en formar raíces.